O Club Náutico de Ribeira, co patrocinio da firma Gadis, organiza os días 19 e 20 deste mes de agosto a Regata Gadis. Este ano a proba ten unha particularidade en relación a anos anteriores, xa que a competición estará destinada á vela infantil e xuvenil, das clases Optimis e Irca 4, respectivamente. Na proba agárdase unha participación duns 80 rapaces, procedentes de clubs de toda Galicia. Tenemos unha escuela de vela que funciona moi ben, con muchos niños y niñas. Tenemos un equipo de regatas y también queremos que a esta regata estamos intentando que vengan chicos y chicas y niños y niñas de otros clubs. Creo que con unos o con otros, ya no digo más, podremos juntar pues 80 personas, 80 regatistas, que serán el sábado 19 y el domingo 20, mañana y tarde, y en aguas cercanas a la bahía, a la playa de Coroso, aquí cerca se podrá todo disfrutar toda la regata desde aquí, desde el Club Náutico. Dende Gadis destacaron a importancia desta proba, que forma parte da política de empresa, de promocionar o deporte, en concreto neste caso a vela, e máis se cabe cando os protagonistas son os máis cativos. Uno de los firmes compromisos de Gadis es la promoción de la actividad física en todos sus ámbitos, ¿no? Y de la alimentación también saludable. Prueba de ello es que el 40% de las actividades con las que colaboramos en 2022 son todas son de carácter deportivo, ¿no? La verdad que cuando nos presentó José Luis la posibilidad de esta regata, pues también nos pareció una gran oportunidad seguir estando aquí presentes y también, bueno, pues porque, pues, como he dicho anteriormente, sus miembros son niños, sus participantes son niños y la verdad que Gadisa tiene una especial sensibilidad con los jóvenes, ¿no?